Considérose que o último día do mes de setembro os traballadores globalmente se lles adeuda 3 meses de salarios e a paga este de xulio, que ao final é unha mensualidade, son 4 meses. A gran maioría. E a 3 persoas, ademais, se lles adeuda 7 meses de salario e ainda están traballando, non? A esperada e anhelada reforma do Centro Educativo Pérez Biondi deu onte un novo paso gracias á reunión que mantiveron representantes do Goberno con membros e técnicos das Consellerías de Educación e Urbanismo. O Grupo Municipal Socialista reclama ao alcalde José López que asuma o seu papel de rexedor municipal e execute a ocupación dos terreos necesarios para rematar a obra das beirarrúas da Sagrada Codeseda. Este domingo, día 2 de outubro, co gallo da inauguración do curso da Escola de Teques e Teldre do Concello da Estrada, vai haber un concerto nos xardíns municipais, concerto de compañía Pes de Lan. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares.